Boiro reúne as características ideais para a práctica deportiva. Disto están firmemente convencidas tanto a Federación Galega como a Española de Triatlón, que volven a apostar por este concello para acoller o Campeonato de España de Duatlón. Galicia é o lugar ideal para realizar todo tipo de actividades ao aire libre, tanto que sea piragüismo, remo, traíñas, que aquí tamén temos unha boa representación, tanto que sexa ciclismo, BTT e, por suposto, triatlón, especialmente o triatlón, porque xa aquí contamos coa lenda dos mellores deportistas da historia, Javier Gómez Nolla, pero tamén con outros como Iván Rañas, Aleta Castro, Xiu Abuín, Susana Rodríguez de Gacio, Fernando Alarza. Disputarase a fin de semana do 10 e 11 de marzo. O sábado terá lugar o campeonato por clubs cun 100 de equipos e 1.500 deportistas, mentres que o domingo resérvase para o recentemente incorporado relevo mixto. Con este campeonato que inicia la Liga Nacional de Clubes de Duatlón, se incorpora el relevo mixto. Es una apuesta muy decidida de la Federación Española de Triatlón, tanto para la modalidad de duatlón como para la modalidad de triatlón, que tras la inclusión de una tercera medalla a partir de los Juegos de Tokio con el relevo mixto, nosotros tomamos la decisión de manera inmediata de incorporar el relevo mixto como Campeonato de España. A primeira se celebra o día 11, que é o Campeonato de España de Duatlón por clubs. A carreira é unha competición que empeza con unha carreira de 5 km, un tramo de ciclismo de 18 km e unha carreira P de 2,5 km. E o relevo mixto, que é o día seguinte, será unha carreira P de 1,5, ciclismo 5,3 km e carreira P 0,75 km. O alcalde de Boiro quixo agradecer a confianza depositada no concello polos organizadores con este evento, que ademais da promoción do deporte, supón un importante pulo dinamizador a nivel turístico e económico. A aposta de Boiro é unha aposta boa, porque o que tentamos é vender Boiro como un centro onde se quere o deporte, onde se queren os mellores campeonatos, onde se quer ter unha participación en campeonatos nacionales, evidentemente polo deporte, para crear un hábito para formar e para difundir o deporte, evidentemente desde o sentido turístico de promoción e tamén desde o sentido económico e de retorno económico, que realmente é o que buscamos.